Pois de novo estamos con todos vostedes e lle damos a boa noite e a benvida a Caridad González, primeira teniente de alcalde do Concello de Alcaldesa do Concello de Muros e concelleira de Cultura e Turismo. Moi boa noite, benvida, señora González, como estamos? Hola, moi ben. Bueno, encantado. Estábamos repasando que fai un pouquiño, vostede estuvo aquí nesta mesma edición do programa o 9 de abril do ano pasado 24, un aniño estamos aí dando a roda, pero hoxe toca un tema que logo imos a Muros, porque polo que vostede foi convidada para facer a rolda da xestión municipal, pero antes teño que preguntar por situación política. Esta situación política que deixa a nivel Estado a presunta corrupción que afecta a xente do Partido Socialista e que, lóxicamente, por extensión, toca o goberno. Que valoración fai vostede desto? A ver, eu creo que fixese unha boa exposición. Dixese a corrupción... Presunta corrupción. A presunta corrupción dentro de algúns membros do noso partido político. Non debería ser, en ningún partido político non debería ser. Agora, non é que o noso partido político sea corrupto, eso non é así. É que dúas ou tres persoas do noso partido resultaron ser presuntamente corruptas. O goberno creo que non lle toca isto, o sea, de todas formas eu creo que debe ser para Pedro, para o noso presidente, para o noso secretario xeral, tuvo que ser unha sorpresa enorme, porque eu coincidín varias veces con Pedro e o seu criterio é clarísimo, aquí, como di o refrán, el que las hace las paga, e aquí non se xoga a corruptelas de ninguna maneira. Eu estou convencidísima de que Pedro non sabía nada, nin o resto dos órganos do partido. Seguro que non, porque aquí en Galicia temos un montón de exemplos de que cando hubo a mínima duda, todo o mundo dimiteu porque é unha norma do partido. O sea, ti non podes estar imputado se non tens que dimitir. Tens que dimitir e tens que dar as explicacións pertinentes, pero eso non pode salpicar o partido, nin muitísimo menos, neste caso, o goberno. Lle parecen correctas as explicacións ou as responsabilidades tendrían que ir máis alá, incluso tamén as responsabilidades que poidan ter as forzas que apoian os outros partidos políticos que apoian, lóxicamente, ao goberno? Eu creo que a explicación que dou Pedro é moi correcta. O sea, el foi o primeiro sorprendido, porque facía un par de días que algún deles estaba dicindo que non tiña nada que ver, que o caso Coldo non lle tocaba, e ao final, si é verdad, si eses audios que estamos escuitando son certos, porque eu non o sei, creo que de momento non o sabemos nadie, o sea, hai uns audios que están salindo e que bueno, que ao parecer son destas tres persoas. Si é verdad, desde logo, o primeiro sorprendido foi Pedro, porque eu teño a completísima seguridade de que Pedro, se tuvera a menor duda, volvo a repetir, non contaba con as persoas. Entón, que a túa man dereita, con unha persoa da túa total confianza en un par de anos, te des conta de que non é a persona que ti creías que estaba contigo, iso ten que ser unha grandísima decepción. E con respecto ao resto dos partidos políticos, non falamos do Partido Popular, porque o Partido Popular está moi acostumbrado a eso. Entón, convive con todo eso e creo que o primeiro partido político estuvo condenado por malversación, partido político que está condenado por malversación. A eles seguro que non lle extraña, dice bienvenido al club, que non somos do mismo club, volvo a repetir. Pero o resto dos partidos políticos eu creo que o entenderon perfectamente. Coñece a Blas García, o alcalde de Ames? Conozco a Blas, claro. Compañeiro meu. Además, estuvo moito tempo traballando para o partido. Porque pide eleccións. A él lle gustaría que houbera eleccións, ou que convocara eleccións. Eu creo que a salida de Blas é moi lóxica, porque Blas é un alcalde que está forte, un alcalde forte, e confía, e eu creo que confiamos todos tamén, e que o noso partido ahora mesmo está moi forte. De feito, as estadísticas están aí. Estamos por encima do PP varios puntos, e confiando en eso, creo que non debemos ter medo algún a convocar eleccións, pero para nada. Que pasa? O mellor estratega que temos no partido, sin ninguna dúbida, é Pedro Sánchez, e sabe moi ben o que está facendo. Imos a Muros?
Imos andar. Sí, porque aí xogamos na casa. De Muros xogamos. Aí xogamos na casa. 2 aniños de legislatura e tamén de matrimonio co Bloque. Me gustaría que fixera balance das dúas cousas. De os feitos nestas 2 anos de legislatura e tamén a valoración de o pacto de goberno co BNG. Vale. Pois, eses 2 anos de legislatura eu creo que poderon ser un pouco máis áxiles, eu confiaba, o meu grupo confiábamos que fora un pouco máis áxil, pero todos sabemos como funciona a administración. As cosas de palacio van despacio. Pero bueno, fixemos moitas cousas que levamos no noso programa e encarrilamos outras que non estaban encarriladas, estou falando das áreas que levamos nós, e que non estaban encarriladas, e conseguimos que volver ao cine a Muros, que levaba moitísimos anos sin haber cine en Muros. Estamos detrás de que levamos un premio en teatro, e bueno, e conseguimos traer un montón de exposicións interesantísimas para o noso concello. Seguimos traballando para conseguir que ese cine París, que xo dixen aquí en moitas ocasións, que tanta falta nos fai para poder acceder á programación de cultura da provincia da Coruña, que eu coñezo porque fui deputada de cultura, como sabes, e desde o turismo apostamos moitísimo por desestacionalizar o turismo, porque Muros ten moitísimo turismo na época de verano, pero necesitamos outro tipo de turismo, e creo que o estamos conseguindo pouco a pouco, porque xa non é o mismo as Pontes, Semana Santa, incluso Navidades ou Nadal, que a xente xa se vai achegando máis a Muros. E outro día estuvimos na feira de Silleda, e, por certo, encantoume, porque non habíamos estado nunca. Eu aposto porque as feiras dan unha visibilidade moi real aos pueblos e as exposicións que faz ali. Eu estou segurísima que todo o material que conseguimos repartir ali na feira de Silleda, a xente vai se acordar perfectamente do nombre de Muros, porque fixemos unha degustación dos nosos produtos excelente, eu creo que excelente. Tuvemos un montón de xente e eu creo que o primeiro síntoma de que a xente se interesou foi que viñeron, degustaron, pediron documentación e do material que levamos trouxemos moi pouquinho material de volta. Que produtos levaron a Silleda? Pois mira, levamos empanadas variadas, empanadas de calamares da ría, empanadas de pulpo, e levamos varias empanadas. Despois levamos pulpo, mexillón, unha estrela, levamos mexillón, levamos berberecho, que tamén é unha estrela, sí. E creo que, non sei se levamos algo máis, pero bueno. Bueno, con eso xa nos damos unha idea, non? Bueno, e a estas horas entraría ben, con un viñiño, non? Home, un viñiño, e uns berberechos. E uns berberechos. Un viñiño ou dous. Eu firmaba. Bueno, isto é o balance dos feitos, pero non me dixo do matrimonio, non sei como vai o conto. Pois o matrimonio, todas as coalicións son difíciles, Nós non somos BNG, somos Partido Socialista, vale? E non temos a mesma forma de pensar co BNG. Temos que falar moito, nós, desde o noso grupo, votamos moito de menos ese tipo de conversacións. Creo que deberíamos falar máis, non polo mero feito de que o BNG en esta legislatura teña alcaldía, que non quer decir que non teña que falar co resto dos números. Que depende de vostedes. Con nós, claro. Como? Que depende de vostedes. De que falemos? No, da alcaldía. A alcaldía depende de nós, claro. Efectivamente. Pero bueno, hai que pensar que é xente moi nova e que non sabe moi ben, creo que non o ten masticado de que depende moito de nós. Pero de outras formas, non fago un mal balance, porque conseguimos sacar cousas adiantes. Pero bueno, volvo a repetir, hai moitas cousas, vou poñer un exemplo, que o Partido Socialista non estamos de acordo, entonces haberá cousas que si salirán adiante, que de feito os nosos programas son moi similares,
e hai cousas que bueno, que sí hai que sacar adiante, outras cousas novedosas que o partido do BNG pois creo que era este momento de sacarlas adiante. Nós non estamos de acordo. Por exemplo, vou poñer un exemplo de alguna das cousas. Están facendo unha ordenanza para combatir o feísmo do casco histórico, do casco de Muros. Non estamos de acordo con hai que combatir ese feísmo, pero que non estamos de acordo, nos non lle imos de ninguna maneira expropiar a propiedade de nadie. O Partido Socialista non o imos a facer. Entón, na última conversa que tuvemos, na última reunión, eu deixei claro. Dixen, mira, con os pares non podes contar. Porque o Partido Socialista non llevamos a quitar a casa a ninguén, nin a propiedade, a nadie. E quero dicir que hai cousas que non coincidimos, depois hai outras que traballamos perfectamente, o sea, que estamos de acordo, de feito, tiramos para diante, pero eu boto de menos dialogar un pouquinho máis, o sea, hai que falar un pouquinho máis. Hai quen dice que non se levan. Que non se leva? Dicen por aí. En Muros, alguén de Muros dice o PSOE e o BNG non se levan ben. Non, é unha cuestión de carácter ou é unha cuestión de carácter personal? A culpa do carácter sempre a teño eu, cando non é verdad, o sea, non é verdad, porque os do BNG tamén teñen o seu carácter, non vayamos a decir ahora que non, aquí todos temos carácter, máis, menos, mejor e peor. Pero bueno, creo que para ocupar estes cargos políticos hai que ter carácter, sin ninguna dúbida. Pero non é certo que nos levamos. Como non nos vamos a levar se a maior parte das cousas témolas que falar todas e consensualas? Como están os orzamentos? Pois aprobamos os primeiros orzamentos no primeiro ano de goberno e ahora mesmo estamos traballando moi seriamente, que eu levo tamén Facenda, nos orzamentos, pero tuvemos unha revisión de contas que estamos poñendo o día e, sin dúbida, eu espero próximamente ter uns orzamentos outra vez encima da mesa, porque son das que creo que ten que haber orzamentos. Eu sí, o sea, hubo outras alcaldesas que decían que os orzamentos non valían para nada, e de feito, estuvemos en Muros sin orzamentos hasta que casi chegamos nós outra vez. É verdade. Eu non dixen que non, eu non dixen nada, eu digo que sí que son importantes, e foi o único que lle quixen decir, que os orzamentos son importantes, aquí en Madrid tamén. En Madrid tamén son importantes, por suposto, sí. E para verán, despois do verán, porque agora vai haber un poquinho de vacacións, cando considera? Pois eu espero que despois do verán, porque en agosto, sabes que as administracións prácticamente... Bueno, e no resto de turismo que lle toca, como están as praias, a bandeira azul na playa de... San Francisco. De San Francisco de Louro, sí. Moi ben, tamén é unha aposta tamén dos dous grupos, tanto do grupo socialista como do BNG, que os gobernos anteriores decían que non era interesante a bandeira azul. Eu creo, nós creemos que sí é moi interesante a consecución da bandeira azul. Son servicios, é calidad. Sí, traballamos para eso, conseguimos a bandeira azul. Como están o resto das playas, de limpias, de preparadas, de accesos, de Mira, eu creo que o resto das playas ahora mismo están ben, aprobamos outro día unha normativa de playas, de prohibido fumar, de defensa das dunas naturales, e creo que a xente de Muros de horario de visita de animales ás playas, e sobre todo tamén tuvemos unha reunión donde acordamos dotar de medios de accesibilidade as playas que teñen menos, porque casi todas teñen accesibilidade. Vale. E rutas, senderismo, miradores, o bonitismo de Muros. Venda Muros para os do lado da Cadarría, os de Pontevedra, os de Moraña, os de Barro, que acaba de marchar o alcalde. Sí, eu creo que a limpeza e o mantemento debería estar un pouco máis cuidado. Que pasa? Nos collemos un concello donde temos un problema serio de persoal, porque o Partido Popular nos dejou, a xente foi se xubilando e foi amortizando plazas,
Con lo cual, si seguíramos así, íbamos a pechar o Concello. El último que cierra que apague la luz, porque estamos con moi poca xenta. Entón, eu creo que o problema de que necesitamos mellorar esa limpeza, que si é certo que o necesitamos, é a falta de persoal que temos. A ría de Morosnolla, o camiño da ría de Morosnolla, é un bo produto, ten potencialidades, están, lóxicamente, a favor, vostede como responsable de turismo. Eu creo que ten moito futuro esa ruta. De feito, ahora sacouse a Volta da Gloria, que ven desde C, todo pola costa, e é unha ruta maravillosa. Eu non digo que non este ben a que ven pola parte de arriba, pero creo que se ti faz sendas para que a xente camiñe pegado ao mar e ver as nosas costas, eso gustalle a todo o mundo. E en Muros, especialmente, temos unhas rutas turísticas todo ano, pero potenciámolas un pouco máis en verán, que é a ruta dos petroglifos, que temos unha gran especialista no Concello e hai colas para facer esas rutas dos petroglifos e as rutas no casco histórico de noite, e ademais, desde o ano pasado, tamén ofertamos de forma gratuita, igual que estas, que son todas gratuitas, no inverno para os colexios, e xa no verán para o turismo, máis turismo. Grupos. Sí, para grupos. Ofertamos tamén un día a semana unha visita pola ría en un barco. Anda. Sí. Bueno, e iso hai que anotarse, hai que chamar ao Concello. Hai que chamar ao Concello, sí, e anotarse. Sí, claro. Porque hai moita xente, hai moita demanda. Moita demanda, sí. Bueno, pero esas son actividades. E fáleme de eventos, de festas. Que pasa coas carrilanas? Castelo Rock, bueno. Mira, festas, Muros, creo que nos levamos a palma en festas. Bueno, creo que en Galicia hai festas en todo. Teña cuidado con eso, porque... Eu teño que defender o meu Concello. Está claro. E como ves, son enamorada do meu Concello. Entonces, festas moitísimas, moitas e boas, de calidad. Que pasa cas carrelanas? Yo non tengo ni idea, porque comigo non viñeron a falar nunca. Entón non podo opinar, non podo opinar. Eu reuníme con eles, non eu sola, a alcaldesa, eu e a compañeira de promoción económica. En dúas ocasións. Saliron dali, bueno, empezaron a reunión un pouco brusca, houve que decir que as cousas non van así, que están falando nunha institución e que hai que respetar a xente e os tempos e os medios. E desde aí, todo o que se publicou e todo tal, eu xa me perdín, porque comigo non volveron a falar absolutamente para nada. Eu son a de cultura, son a que con quen tiñan que vir a falar, e digo aquí, digo de queiran. Eu estou esperando a que veñan e que digan necesitamos isto, queremos firmar o convenio, ou queremos pedir os permisos, ou... Eu non sei nada deso, nada. Non chegaron por ali. Todo... É unha mágoa, un pena deste tipo, non? Pero que... O atractivo que ten e a importancia que ten para o Concello, non? E que podemos facer o Concello? Non sei. Nada. Estou preguntando nada disso. Nós estamos a disposición, dándolle a axuda que lle damos todos os anos. Se non queren, nós non podemos facer outra cousa. Es un no quiero, eu creo que é un capricho de tres rapaces, porque incluso creo que Esteiro non está de acordo con ese tema, O resto de eventos, cales destacaría? Castelo Rock, un evento que o ano pasado... Estamos falando do mes de agosto, non? A primeiros. Sí, a primeira semana de agosto é o Castelo Rock. Este ano van cambiar o formato do Castelo Rock, van o levar un pouco máis, según vin o cartel e onte, e están pendentes de firmar o convenio co Concello, que tamén ten un convenio económico, e creo que van levar un pouco máis, o casco van o levar un pouco o centro da vila, o centro das parroquias, o centro das plazas, que tamén me parece moi boa idea, o sea, pasa de estar na praia e no porto a facer unha gran festa para todos os veciños e veciñas e para toda a xente que se achega a Muros, interesantísima tamén porque bueno, tamén hai xente que é dali, xente que naceu de Muros, grupos importantes que saliron dali e que van a seguir apostando por eso. E logo temos a festa do patrón, San Pedro de Muros,
a Festa do Carmen, que é unha festa de tradición muradana de moitísimo tempo, e que a xente de Muros non entendería que non houbera Festa do Carmen, non o entendería, porque é unha festa, eu repito sempre, esta festa, a xente que está fora de Muros, a xente que está emigrada, incluso non emigrada, que vive nos arredores, en Santiago, en Coruña, buscan as súas vacacións para que lle coincida. Pero ahora mismo non solamente buscan que coincidan ca Festa do Carmen, sino que a xente quer coincidir ca Festa de Muros Miramar, que é unha festa que foi o Concello e que é unha festa do pueblo de Muros, porque se involucra todo o pueblo. Non fai falta que tienmes a xente, porque a xente está esperando por esa festa, a xente engalana as súas casas, as calles, a xente vístese de mariñeiro, aí colabora todo o pueblo. Se non fora así, tampouco sería posible esta festa. Pero ahora mismo creo que é unha das mellores festas que temos no Concello. Bueno, temos que ir rematando, pero antes me gustaría que fixera un pequeno balance ou exposición da promoción económica, tanto do comercio local como de as industrias, como de chan industrial, cales son os plans para esta legislatura. Mira, pois casualmente hoxe visitounos a xerente do polígono industrial para anunciarnos e para preguntarnos cales serían as condicións para instalarse, eu creo, unha gran empresa que non podemos decir o nombre, pero ali no noso polígono. Nós non levamos, desde o Partido Socialista, non levamos urbanismo, pero eso non quere decir que non estemos pendientísimos e que non nos vamos involucrar aí, porque tal e como me dixo a minha xerente é moi importante que todos empuxemos por ese proxecto, porque para Muros sería moi importante. Entón, unha empresa dun calibre bastante importante, que se quer situar no polígono industrial, que vai traer postos de traballo para Muros. Eu creo que aí non hai, ni tú llevas urbanismo, ni yo llevo cultura, ni aí temos que empuxar todos hacia ese proxecto. E a oposición, o Concello. Todos. Eu non teño dúbida de que a oposición vai apoiar sin ninguna dúbida. Non teño ninguna, ninguna, seguro que sí. E con respecto ao comercio, en Muros creouse o ano pasado unha asociación de hostelería que está a funcionar moi ben, que ven con nós este ano, apoiounos moito e apoiámonos nos a eles na Feria de Turismo, que estamos entre eles e nós chegando a acordos que creo que son tanto vos para o Concello como para eles, e bueno, creo que basicamente en ese sentido creo que é unha boa iniciativa. Bueno, lo celebro. Chegamos ao final do tempo asinado, porque isto vai así, pero ten o último minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei, por este paso nesta edición de Falemos. Bueno, pois eu quero decir aos veciños e veciñas de Muros que confíen en nós, que seguimos sendo o Partido Socialista, sin ninguna dúbida, que temos identidade propia, que nos vamos a preocupar de que Muros vaya para adiante, de que Muros non se perdan as tradicións de toda a vida, que iso é moi importante, e de conservar o noso patrimonio, como é o Pozo Cachón, conseguir que o Cine París sexamos capaces de facer unha inversión importante en el, e de cuidar os nosos veciños e cuidar as nosas asociacións tanto culturales como deportivas e bueno, que a xente se sinta arropada e que sepa que bueno, que o Partido Socialista estamos aí, que somos o partido da xente. Caridad González, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitas gracias a ti. Hasta unha próxima ocasión, moi boa noite e bo verán, que está aí ás portiñas. Isto foi todo o que nos deu de sí con Caridad González, primeira teniente alcaldesa no Concello de Muros, co alcalde de Barro, con José Manuel Abraldes, e con Luísa Piñeiro, directora xerente de SEAGA, os Servicios Agrarios de Galicia. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite.